O profesor Francisco Rodríguez fala do espírito rosaliano. Nós dicimos que hoxe é un día total. É un día total de que ese espírito asolague pacificamente a Galiza inteira. E por iso nós, desde a Asociación Cultural Vagalumes, na estrada total, imos paso a paso, fomos paso a paso, coa nosa muller precursora, con Rosalía. E así, facendo nas palabras do devandito profesor, ela cometeu o pecado de pensar a favor do seu povo. Nos compartimos perfectamente, desde a Asociación Cultural Vagalumes, ese pensamento. E por iso, comezamos de mañá en Callobre, en Berres, na comunicación, no encontro de Rosalía con Avelina Valladares. Seguimos en Callobre co encontro de Rosalía con García Barros. Pola tarde seguimos o encontro en Lamas de Rosalía con Varela Buxán. E que a continuación o encontro de Rosalía con Xosé Manuel Cavada Vázquez. Foron encontros horizontais, foron encontros irmandados, foron encontros onde os afectos e a lealdade o noso povo, como fixo Rosalía, estiveron presentes. De alguna maneira, poñemos punto final a esta xornada, a estes encontros, agora coa lectura do manifesto da Asociación de Escritoras e de Escritores en Lingua Galega. Comeza a lectura deste manifesto a presidenta da Asociación Cultural Vagalumes, Clara. Manifesto da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega no Día de Rosalía do ano 2020. Errantes polo mundo. Ambos errantes polo mundo andamos, dixo a muller. Daquela, as xentes silenciadas, as que lle roubaran ata as palabras, recuperaron o alento. Fixérono de golpe, souberon de contado que eran, o que somos, transmatria errante nunha humanidade errante. Seres humanos que vagaron e vagan, que pularon e pulan, que morreron e morren na procura do pan e da liberdade. Logo, a muller aquela, desafiando a leis masculinas, sentenciou: toda a terra é dos homes e das mulleres. Toda a terra. Foi evidente entón que ela xa non precisaba apelidos. Sería sempre Rosalía e había sinalar futuros e denunciar dores e injustizas. Errantes polo mundo. A súa palabra inzou poderosa, precisa, contundente. Outra vez os vaivéns da fortuna para lonxe me arrastran, afirmou. Así que axiña entendemos que os camiños nos igualan e os tránsitos nos fan humanos. De seguido, fai a lectura María Gueiteiro. Sí, ambas errantes polo mundo andamos, elas e nós, ti e máis eu, nosoutres. Camiñamos, marchamos, fuximos, e no medio do desamparo, da dor da partida, do mundo deixado e do degoirado, Rosalía amosou o desconsolo de migrar e o afliximento de ficar. Tamén nos aprendeu a ollar, a saber, a ser. Dende entón a nosa voz foi para sempre palabra de muller. No eso do infinito, a nosa voz errante polo mundo. Velaquí tal vez o inaudito. Rosalía, unha daquelas que debían ser silenciadas pola forza, daquelas que pretenderan emudecer tantos deuses e leis dun heteropatriarcado opresivo. Ergueu a palabra libre e entregounola. Será por iso que habemos ser unha anomalía, unha transmatria errante en voz de muller, unha nación errante que nos iguala no camiño coas desposuídes, ambas errantes polo mundo. Segue na lectura Marisa.
Mais que de Rosalía agora? Vivimos tempos duros, sen dó, nos que rexorden discursos de odio e medo. De cotío vemos homes que acenan carraxes co seu dedo. Berregan palabras de ferro. As vítimas son sinaladas polos verdugos. No entanto, nesta transmatria nosa, conservamos armas lilas contra a desolación. Fabricounas unha muller con versos irredentos. Vacinas contra a xenofobia que han formar parte do noso ADN. Sermos errantes a impedir que a arañeira do odio medre no corazón. Grazas a Rosalía, temos o sangue envelenado coa fouteza das que foxen, infectado con versos que denuncian e nos fan ser as outres. A miseria está negra en torno deles, ai, e adiante está o abismo, dixo. Sí, o abismo. Cemiterios no mar, refuxiadas, asasinadas, o silencio. Mencía. Cremos por iso en identidades errantes, aquelas que elixamos nós. Ninguén ha de decidir o noso xénero, nin os afectos. Ninguén nos ha de retirar dereitos, nin nos ha de facer súbditas. Ninguén nos ha de expulsar de ningures, porque Rosalía instalou en nós a insubmisión de ser e un futuro para soñar. Serán os seus versos un andazo, insubmisión na denuncia da violación e da violencia de xénero, que morden se acariñan, que cando miran, queiman, que dan dores de raiva, que manchan e que afrentan. Insubmisión contra o poder e o capital. Embargáronos todo, que non teñen, esas xentes con ciencia, nin ten alma. Insubmisión contra a quen coloniza, contra quen explota. Déronlle fel por bebida, peniñas por alimento. Remato o manifesto a nosa presidenta, Clara. É difícil imaginarnos en Rosalía, como é difícil alentarse en ar ou vivirse en auga. É difícil entendérmonos en nos saber errantes. Fagamos vivos os seus versos en cada persoa que foxe, en cada ser humano que chimpa un muro, que se bota ao mar, que decide o seu futuro e a súa identidade libremente. Levamos no sangue a valentía de quen camiña, e, grazas a Rosalía, sabemos que as errantes tamén somos nós, contra o medo e a intolerancia. Errantes polo mundo e sempre libres. Daniela Sorey. Bueno, pois, a nosa tarefa segue, continúa, coa vosa axuda, coa vosa colaboración, e así iremos dando pasiños un tras outro, recoñecendo os nosos notables, os nosos referentes, e, a ver, o ano que ven volvemos a xuntarnos para celebrar a Rosalía. A Rosalía con un encontro con todos nós. A súa palabra inzou poderosa e vai seguir inzando poderosa. Mais que é Rosalía agora, que será Rosalía mañá, Rosalía será máis, cada vez máis. É difícil imaginarnos Galiza sen Rosalía. Como é difícil alentar sen ar ou vivir sen auga. Polo tanto, así viviremos. Moitas grazas a todos e a todos.